O Concello de Vilagarcía segue apostando por mellorar a xestión dos residuos e renova un ano máis con teimas de desenvolvemento. En común lanzaron o proxecto Tropa Verde, co que, segundo o concelleiro de Medio Ambiente, se conseguiron uns datos moi positivos de reciclaxe. Con este plan, búscase implicar a cidadanía na responsabilidade de separar os residuos. Este é un programa, ademais, que vemos que consigue implicar, digamos, a cidadanía en conxunto, porque isto, decir, no tema da gestión dos residuos e no tema medioambiental, a clave é facer un traballo colaborativo en equipo, donde empecemos a facelo ben desde as nosas vivendas, desde as nosas casas, e despois o resto das empresas, gestores correspondientes o gestionen, non? Aposta claramente por unha reducción e unha loita contra o uso do plástico que agora mesmo, pois, digamos, obrigación por parte de todas as directivas normativas, tanto estatais como autonómicas. Tropa Verde xa supera os 600 usuarios. Para alcanzar este éxito leváronse a cabo diferentes accións nas rúas, como a de dar agasallos en diferentes festas ou eventos deportivos. Tamén se gañaron seguidores regalando cheques no punto limpo para logo poder trocar con diferentes premios ou recompensas e sorteando entradas en espectáculos dende o Concello. Este ano continuarase con estas accións, pero centrándose na educación ambiental cos máis mozos. Este ano centrarnos un poquinho na educación ambiental e daqui ven a facer as charlas nos colexios de Vilagarcía, non? Puxemos o nombre de Aprende coa Tropa Verde, bueno, podería ser calquer outro. Aprende coa Tropa Verde é, sobre todo, facer un especial fincapé no cuidado da natureza é cousa e causa de todos, non? Que todos temos que estar implicados, implicar os nenos, os máis cativos, é base de asegurarnos, digamos, un futuro no que todos podamos estar implicados. As charlas dividiránse en varias partes. Darase a coñecer que é a Tropa Verde e a importancia da reciclaxe, pero sobre todo farase fincapé na importancia da prevención dos residuos. A primeira charla terá lugar o vindeiro día 15 no Centro de Educación Especial de Vilagarcía.